As lembranzas, igual que as ondas, veñen soltas dende o fondo de nós. O 26 de abril de 1968 é o primeiro concerto de Voces Teibes. Compostela é unha rúa longa. E bueno, pois xurden estes rapaces que na Facultade de Medicina, en pleno conflicto, poñen en marcha un recital con todo o seu cancioneiro en galego. Recorda Ese mesmo ano foi este concerto do Capitol, do Nadal do 68, que bueno, foi casi como a posta de largo de Voces Teibes como grupo. Fan un mar que se alonxa. En Santiago e en Galicia, en xeral, un concerto desas características non se dera ata aquela. Foi un revulsivo, e foi un enganche, que hai outra lingua que funciona, que nós entendemos esa lingua, e que ratificaba a existencia de xente deste tipo que estaba por todos os lados. Todos sabemos o que foi a censura. Evidentemente aquilo era un reto. Naquele momento eu penso que houve un desafío máis. Como desafío foi o peche na universidade dos 3 días, desafío foi o cantar íntegramente en galego nun concerto. As lembranzas, igual que as ondas, veñen soltas dende o fondo de nós. Ben falado. Cal é a árbore que dá castañas? Gostiñeiro. Ves como sabes? Voces Teibes foron uns magníficos recitadores que converteron os versos de papel de Celso Emilio e Cabanillas en música de barricada. Foron unha gran campaña de animación á lectura en galego. Tense dito que as súas melodías non tiñan a calidade da Negra sombra de Montes ou dunha noite na eira do trigo de Chané. Pero milleiros de mozos e mozas namoraron arrolados por aquela música comprometida e comprometedora e nesa liña trenzaron un compromiso de vida en común que aínda dura hoxe, e iso era o que se buscaba. No Ben Falado amosámoslle moitas iniciativas a prol da lingua galega. Unha por unha poden ser humildes, pero todas xuntas forman un pobo que renace coa súa lingua como bandeira, e iso é grandioso. Abur.